Bos días, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe tentarei poñer voz ao traballo do magnífico poeta Paco Ledo, que nos regala no número 14 da nosa revista Nós, a xente do redor. Son dous os poemas que nesta ocasión meu tocaio nos ofrece. Como non son capaz de decidirme por un deles, leerei os dous. O primeiro titúlase Gorxas resecas. Xa non aniñan as pombas, as terras vóltanse ermas. Sen canto de ra nas pozas, nace musgo entre as ervas. Son coma gorxas resecas con arrecendo a noite. Baleiran as cuncas vellas, comen o pan dos pobres. Recende a secura ao lonxe, zugando os agros galegos, vanse secando as fontes nas que eu bebía de neno. O segundo poema titúlase O 25 de abril. Non poideron os fusiles ca forza que dá a palabra. As ideas son máis fortes, non perden a esperanza. Entre as mulleres e os homes, os que a historia escriben, non hai ricos nin hai pobres. Voltou a xente a ser libre. Loitaron pola democracia como se defende os ollos, ca forza que dá a xuntanza onde se fai grande o pobo. Sen fusiles nin metralletas, na revolución dos cravos, por un mundo sen guerras, con poetas e sin escravos. Gracias, Paco.